Son en total 6 enmendas que o Grupo Socialista xa rexistrou no Parlamento galego e que se van debater esta mesma semana. Varias delas están relacionadas con infraestructuras, comezando pola futura dar do municipio, que conta con fondos do Goberno central, pero non do galego. A Xunta levando anos dando as costas a depuración neste concello, pois o alcalde tivo que recurrir ao Goberno de España, pero en ese convenio que se firmou o 20% ten que asumir o concello, de aí ya é un orzamento moi elevado, tendo en conta pois, o que estamos a falar dun concello pequeno, non? Entón, a Xunta de Galicia, ao final, ten a competencia en saneamento e depuración. Reclaman tamén a construción dun centro de día no concello, melloras no colexio A Torre, así como a reforma do Paseo do Cantiño, que inclúa tamén un aparcadoiro soterrado. Cada ano váisenos máis. A única contestación de Portos de Galicia é que seguirán tapando buratos. Pois nada, seguiremos remendando. Xa se lle pasou no ano 2010 un proxecto, volveuse a volver a enviar, xa eu como alcalde, volveuse a reenviar outra vez o proxecto dun parque soterrado. É viable? Sí, se poden outros concellos, que non vou nombrar, que todo o mundo sabe perfectamente de que concello estou falando, na Illa de Arousa tamén se pode. As emendas inclúen reclamacións para a mellora da estrada que dá acceso ao concello e a PO 299 e tamén medidas para facilitar o acceso á vivenda. Vémolo todos os días que se nos está, pues estamos perdendo xente empadronada porque non ten maneira de un acceso a unha vivenda todo o ano fixa, senón que só teñen 9 meses e os outros 3 só están para, para uso do turismo. Benvido sea o turismo, pero tamén ao final necesitamos asentar poboación e non botala fora da Illa de Arousa. Din os socialistas que estas emendas son a mostra de que a Xunta se esquece sistemáticamente do municipio, acusando o Executivo Popular dun trato discriminatorio. Isto é Galicia tamén, o puente que temos non nos leva a Asturias ou a calquera outra comunidade autónoma, sino que isto sigue sendo Galicia, e o que pido, non pido máis do que outros concellos de outros partidos piden, sino que pido equidade. Ese é o que se lle pide con estas emendas.